desde o CRA Lagoa, desde a aula de Oleiros. Estuvemos traballando en Rosalía de Castro. Este é o resultado! Miña santiña, miña santaza, miña cariña de calabaza, hei de prestar os meus pendentes, hei de prestar o meu collar, hei de prestar a cara bonita, si me de prendes a puntear, hei de prestar o cara bonita, si me de prendes a puntear. Santa, santaza, non somos cumplida, dicindo cosas que estamos na vida, falaile solo das nubineiras, daquelas voltas de brincadeiras, daqueles puntos que fan agora, de fora dentro, de adentro fora, daqueles puntos que fan agora, de fora dentro. Ai que santaza, que santora, ollos de meiga, cara de mona, onde de forte os meus pendentes, onde de forte o meu collar, xa que non queres, xa que non sabes, a de prenderme a puntear, xa que non queres, xa que non sabes, a de prenderme a puntear. Escribir su cara. Farías o seu retrato? En su Sí. cara. E que lle dirías para que puderas debuxar o seu retrato? Que tería que facer ela? No sé. Non sabes? Non Que sabes. seas. Brais, ti, que se te topas con Rosalía de Castro? Yo le diría que se quede quieta para que le pinte. Gustaríache facer un retrato de Rosalía estando ela diante? Sí. Miña santiña, miña santaza, miña cariña de calabaza, he de prestarche os meus pendentes, he de prestarche o meu colar, he de prestarche os calabritas e me de apuntear. Fenomenal. Paula, e se ti te topas con Rosalía? Gustaríache contarlle algo? Non. Carla, que lle Un preguntarías? paseo con ella Ai, por onde che gustaría pasear con Rosalía? por Madrid. Por Madrid. Meniña xa máis fermosa que a luz do sol alumbrara, estrela da mañanciña en puras tintas se baña, frol das floridas cumbres, ninfa das frescas augas, ti como folla do lirio branca e contristada. Quen eres fada sen nome, de tan dormentes miradas, de tan dorida sorrisa e feituriña tan cándida.
da tarde ou das bretemas vagas. E onde naceu? En Padrón. En Padrón. E como era a súa casa? Como era a casa de Rosalía? De piedra. De pedra. E agora que é a casa de Rosalía? Un museo. Un museo. E Rosalía viviu sempre en Padrón? No. Onde viviu? En Madrid. En Madrid. En Madrid. E que facía en Madrid? Hacer poesía. Facía poesía? Sí. Sí. E coñecedes o libro da poesía? Sí. Es este. É ese. É como é moi gordo, moi delgado. Muy gordo. Escribía moito Rosalía? Sí. E sabedes algo máis dela? Que tenía 5 nenos. Tuvo 5 fillos. E mira, e cando marchou para Madrid, ela estaba contenta ou estaba triste? Contenta. Triste. Claro, tiña razón Xavi, estaba triste porque marchaba. Escribiu unha poesía. Vos acordades como era? Ríos radiofontes. Canta paxariña alegre. Canta. Canta porque o millo medre. Canta. Canta porque a luz te escuite. Canta. Canta que fuxiu a noite. Canta.